Mirai de que son miles e miles e miles de cruceiros os que hai en Galicia, non? E eu procuro meter algún, e neste dixe, voulle facer un vídeo porque me chama máis a atención quizás que outros, sin desmerecer, todos teñen a súa arte. Mirai, estou en Santa Mariña de Loureiro, no Irixo. Estou a pé do camiño, por aquí, era a vía de comunicación que había entre Pontevedra e Ourense. E, bueno, sabedes que sempre os cruceos están postos nestas encrucilladas, teñen ese elemento que diría eu de protector dos camiñantes, verdad? Do que transcorría por aquí. Por que me chamou a atención este cruceiro? Mirai, na parte de abaixo ten un pedestal grande, singular, por aí ten escala, pero aquí hai unhas figuras que non foron feitas do cruceiro, quizá sean os restos, verdad, dun baldaquino do alto medieval no que se representaba a última cea. Parte del, non está toda a representación completa, e notase que foi traído de algún lado, pero algún canteiro, e tamén polo elemento e a carga simbólica que podía ter este elemento donde estuvera colocado, e sabe Deus por que quedou esnaquizado ou abandonado, foi colocado aquí. Por iso me parei nel. Realmente curioso. Creo, e eu vin uns cuantos miles, creo que é a primeira vez que vexo unha representación da última cea nun cruceiro. Así que se merece ese toque de diferente. Deixo-vos, compartide, seguirme, darlle aí o botón, non costa nada. E cantos máis sexamos, máis estas cousas chegan a máis xente e máis vamos coñecer do noso país. E agora vou tirar fotos para logo escribir no blog. Grazas.